Novas xornadas de competición no marco da Futgal. Na terceira federación, o CD Boiro e o Club de Fútbol de Noia tentarán ascender cos enfrontamentos contra o Céltiga e o Atlético Arteixo, mentres que na preferente o Cidade de Ribeira e o Puebla buscarán os mesmos obxectivos contra o Pariosaco Hierros e o SD Sofan. Tras unha quinta xornada chea de emocións e resultados de todo tipo, os equipos da comarca volverán a verse as caras cos seus rivais durante esta fin de semana, todos eles o domingo 12 de outubro. No que concerne á terceira federación, ao CD Boiro tocaralle sacar as súas forzas contra o Céltiga Fútbol Club, como visitante no campo Salvador Otero ás 5:30. Tentarán solventar o empate que tiveron a semana anterior contra o equipo de Cambados e que os deixou nun 12º posto na clasificación xeral. Por outra banda, o Club de Fútbol de Noia buscará seguir polo mesmo camiño da victoria contra o Atlético Arteixo para tentar así ascender do 9º posto no taboleiro. Ao contrario que os boirenses, os de Noia competirán na casa, no Julio Mato, un feito que lles dará aínda máis forzas para o cara a cara. Xa na preferente Futgal, o Cidade de Ribeira busca contrarrestar a súa caída co Lalín co enfrontamento contra un dos equipos máis fortes, o SD Sofan. Os riberenses só conseguiron unha victoria polo momento, feito que provocou que se atopen de antepenúltimos na clasificación xeral e que queren cambiar con este partido na propia localidade, na Fieiteira, ás 6 da tarde. En cambio, o equipo de Puebla agarda no 10º posto con 6 puntos, os cales buscan ampliar contra o UD Pariosaco Hierros. O partido, ao contrario que o de Ribeira, será como visitante no campo da Porta Santa ás 5 da tarde.